estamos, compañeiros e compañeiras, ante unha sentenza cun fondo contido político e ideolóxico. Unha sentenza que busca castigar e reprimir a todos aqueles traballadores e traballadoras que se enfronten ás políticas de recortes de dereitos que están a seguir os gobernos e a patronal. Neste contexto político e ideolóxico, capitaneado por unha dereita cun claro pouso franquista, é no que hai que encadrar esta sentenza tan dura contra estes tres compañeiros. Franquista, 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 franquista. As políticas do Partido Popular que está a facer o goberno do Partido Popular temos que encadralas en dous ámbitos. Unha delas todo o que ten que ver cas políticas económicas, sociais e laborales dirixidas a recortar dereitos, recortar salarios, precarizar condicións de vida, desmantelar todo o que é o actual sistema de protección social, favorecer abertamente que as súas políticas o que son os intereses da banca e dos especuladores, e iso vai acompañado de outras políticas orientadas a recorte de dereitos democráticos e das liberdades públicas, fundamentalmente a reprimir calquer contestación social que se dé contra as súas políticas tan antisociales e antiobreiras. Non? Esta sentenza pon de manifesto tamén a diferente vara de medir que utiliza a xustiza española, segundo quen se sente no banquiño dos acusados, sexa un empresario ou un traballador ou traballadora, así como o papel que cumpre o aparello xudicial e a fiscalía de defensa dos intereses de clase burguesa e do modelo económico establecido. Resulta significativo tamén do carácter clasista da legislación española e o servizo de que intereses está o aparello xudicial e a fiscalía, o feito de que aínda non fora parar a cadea a estas alturas ningún dos responsables políticos ou financieiros desta enorme crise económica na que nos meteron. Non pode ser! Non pode ser! Obreiros a cadea e corruptos ao poder! Non pode ser! Non pode ser! Forma! Forma! Forma será! Hai que responder tamén contra as súas políticas represivas, non podemos amedrentarnos, non podemos dar un paso atrás, todo forma parte do mesmo e é fundamental que a cidadanía se dé conta de que ou ben hai movida e contestación social moi amplia ou senón o que vai a continuar o Partido Popular é, a parte de seguir impondo estas políticas favorecedoras claramente dos intereses da oligarquía financeira, pois con políticas dirixidas fundamentalmente a reformar o Código Penal ou a reformar mar dereitos como é o dereito de folga, é dicir, a levar adiante todas aquelas políticas que inviabilicen o que son a contestación social as súas políticas de dereitas e claramente antisociais. Non? Compañeiros Marcos, Carlos Alján e Carlos Búa, moito ánimo, moita solidariedade, moitas grazas polo voso compromiso coa clase traballadora e tende a seguridade de que seguiremos a denunciar esta injustiza e non pararemos ata que vos sexa retirada dita condena.